placer estar aquí hoxe presentando este novo libro de Xosé Enrique Rivadulla Corcón, que lle dicía eu a Manuel Forcadela, non? Que, bueno, merece unha pequena situación na historia da literatura galega, por máis que, a ver, non se trata daqui de soltar datos que calquera pode ler na Galipedia, e non correría o risco de que eu me equivoque dicindos, non? Pero, bueno, eu creo que é oportuno lembrar que estamos falando de, bueno, os que me acompañades, ambos os dous sodes representantes do que se chama a promoción poética dos 80. E no caso de Rivadulla, e creo que Forcadela tamén, eso non significa que non publicarades até os 80, pero porque xa nos 70 estabades facendo cousas como que comentabades aquí hai un momentiño, non? Esa nación dos poetas, ben, esa camaradería, esa fraternidade que se fraguaba en Compostela, porque, claro, o feito de termos unha única universidade naquel momento tamén significaba ter un punto de unión onde conectábamos con independencia da nosa procedencia xeográfica, non? E iso é un pouco como os ingredientes que imos botando nunha perola, non? Un caldo de cultivo, e dese caldo de cultivo, pois, bueno, eu creo que Compostela foi importantísimo para as nosas xeracións, claro, porque ao final... E as posteriores, bueno, polo menos no final do século XX, non? Sí, eu creo que hai un cambio a partir de que abren as outras universidades na Coruña de Vigo, porque, claro, a xente xa se divide, pero daquela, todo o que estudiaba, que tiña estudios universitarios, acababa en Santiago, ou casi todo, non? Porque había sitios onde se podía facer, pero casi todo coincidía en Santiago. Eu teño que dicir que a miña vida sempre foi un pouco, non sei como definirla, pero un pouco, porque extraña é unha definición un pouco que non di nada, non? Non canónica. Canónica, vale, eso está perfecto. Para mí era moi placentera, pero logo non se... non pertenecía a norma, non cumplía a norma, porque eu viví en Santiago en toda esa época, onde estaba Manuel, e antes falábamos de Paulino, estaba Eusebio Lorenzo Valerón, hai que acordarse del, bueno, moita máis xente, falla a memoria porque xa teño, non teño moitos anos, non? Pero creo que é curioso, a veces creo que teño menos, xa o sei, a veces creo que teño menos, pero a veces creo que teño máis. E estaba un personaxe realmente curioso que Manuel conoceu moitísimo, e eu igual, un home que recoñezo que influiu moito na miña vida, que era Antonio Costa, o escritor Antonio Costa, un home, este sí que non era canónico, isto en toda a regla, entón convivimos moito naquela época, e era unha época importantísima porque era unha época de comenzo de cousas, de comenzar cousas. Que era o fillo de Costa Clavel. Sí, o fillo de Costa Clavel. Co que se levaba fatal, isto podemos dicir porque é público. Era un auténtico personaxe. Eu creo que a persoa con máis memoria que eu vin na miña vida. Tiña un cabezón impresionante. E enriba era escritor, estaba, diríamos, non estaba, era un personaxe realmente moi extravagante en todo o que facía, os contos que escribía, por exemplo, eran divertidísimos, por exemplo, porque escribía moi ben, están moi ben escritos. Acordaste de un que chegaba o Papa a Compostela? Por suposto. E viñase de copas de viños con nos como... Sí. Eso non relata. É fascinante, porque, sabes, te acordas como acaba? O Papa anda por Compostela tomando viños e non me a nós, porque íamos tomar viños co Papa, cousa que eu sempre lle dixe a Antonio, que isto era demasiado fantástico xa, non? Era excesivo pensar que non iba a tomar viños co Papa, pero bueno, non pasa nada, podríamos ir. E entón acababa o Papa, non recordo, porque xa non recordo ben o conto, pero me acordo ao final, acababa o Papa en Chantada, e iba a unha discoteca, porque hai un poeta de Chantada, que é o Rubén Eiré. E o Rubén Eiré é un tipo fantástico. A xente de Chantada é moi curiosa. E o Rubén é un tipo curiosísimo, non? Entón, Rubén tuvo, durante unha época, tuvo unha discoteca. Era, dicíamos nós, o único poeta galego que é propietario da discoteca, o Rubén. E entón, o Papa iba á discoteca, pero iba de paisano. E entón, non recordo exactamente o conto. O caso é que él, por algún motivo, manifestaba que era o Papa.
Pero claro, aí a xente non lle creía que va a ser este individuo o Papa e que foi aquí chantar nunha discoteca. Entón o tipo, non sei como, collía e se poñía as roupas de Papa para que a xente creera que era Papa. Pero entón había a discoteca un fanático religioso que se sentía ofendidísimo de que ese home insultara de esa maneira ao Papa, dicindo que era o Papa, que o asesinaba, que sacaba unha pistola e o asesinaba ali na discoteca. Entón morría o Papa ali na discoteca de Chantada, asesinado por un fanático religioso. Pois efectivamente, eran todos contos así, contos totalmente disparatados, porque Antonio sempre fixo esa literatura, unha literatura disparatada. Lembro un verso, e perdona que te interrumpimos, pero lembro un verso de Antonio que non ten maior historia que aos amigos nos quedou na mente grabado, porque que non recordo o poema, pero un momento decía, era en español, e decía: si la ropa de Zara dejara de ser bonita. E isto nos pareceu impresionante, que no medio dun poema, non recordo de que iba o poema, de un poema hubiéramos que fora como unha lamentación, si la ropa de Zara dejara de ser bonita. Porque Antonio tiña ese cousa. Me recordo un poema que era: allá en el fondo, como era? Allá en el fondo se esconden monstruos verdes. Sí, o famosísimo. Porque Antonio, eu vivín con él, e como digo, eu non fui estudiante, unha verdadeira calamidade. Eu sou moi mal exemplo para todo o mundo, porque como non estudiei, e eu creo que me foi ben na vida, pois claro, estuve exemplo malísimo, porque para que a xente diga, para que vou a estudiar. Claro, vino que é verdad, eu creo que hai que estudiar, eu creo, e cada vez o creo máis. Por non estudiar, teño que facer unha serie de cousas para vivir que non me parecen extraordinarias. Vou a decir así que son dedicarme á televisión, e eu non creo na televisión, pero por non estudiar, ahora fago televisión. Bueno, xa se me foi o que iba a dicir. Sí, os monstros verdes. Entón, el, como di Manuel, era un prodixio, e o sigue sendo, fixo a carreira de filoloxía, non sei en cantos anos, pero é probable que mellor, pero fixo menos dos anos, porque xuntou asignaturas e tal. Facía moitas materias. Seguro que fixo filoloxía galega e hispánica. Sí, algo así. Logo fixo historia. Entón eu, ao mediodía, a hora de ir a comer, o iba a buscar, ele estaba na biblioteca de filoloxía cando ainda estaba na Praza de Mazarelos, e estaba ali sentado na biblioteca, e eu chegaba, e el poñía, levaba un folio xa preparado, que era o meu folio sempre, e o poñía ali onde estaba sentado, que decía: prohibido sentarse aquí, aquí se sienta el monstruo verde. E al carallo, e nadie sentaba. Había outra versión que era: aquí se sienta el monstruo que sonríe a las niñas. Era así o Antonio. Unha cousa, e que foi del? Sí, eu... Tes contacto? Teño contacto. Sí, él ahora se comunica ca humanidade a través, que é contrario a todo isto das tecnoloxías, se comunica a través do correo electrónico. Sí? Non ten outro medio de comunicación, e da que ten teléfono móvil, como temos casi todos, pois non usa nada deso. Entón, casi todas as semanas envía un correo, son correos moi escuetos, contando unha cousiña breve, e eu lle contesto, pero que manda a unha serie de persoas, non só a mí, non? E sempre acaba, conta eso sempre, Antonio Costa, e sempre se pon un título, igual que dicía o Monstro Verde, Antonio Costa, el perseguido por los lirios, por exemplo, non? Los lirios? Sí, porque el di que o lirio é o que máis lle gusta. Isto é habitual nas presentacións dos meus libros, de falar de todo menos do libro. Bueno, pero vamos a ver. Ti non deches con Costa, non? Eu creo que sí, que algo souben del, pero bueno, non o coñecín como vos podo coñecer a vos, non? Eu, sin embargo, creo que isto que acaba de suceder ten unha cuestión importante, non? Bueno, eu estou encantada de que se estea grabando, porque ao fin e ao cabo pois é unha forma de recordar un tempo que non é un tempo calquera, é un tempo importante, porque se volvemos a vista atrás, eu digo moitas veces, estamos aquí porque fixestes esas e outras cousas
cando estabades estudando Santiago de Compostela e escoitándovos agora e vendo ademais como flúe a conversación e como nacen os recordos e lembrades as persoas, enténdese perfectamente que nese ambiente que estamos falando, entendo, na primeira década dos 80, pois aparecen logo o que logo poñemos nos libros de texto, na primeira década dos 80. Quería decir no primeiro lustro, na primeira parte dos 80, finais dos 70, digo que entendes moito mellor o que logo poñemos nos libros de texto, naquela época aparecen os grupos literarios, Alén, Crabofondo, bueno, pero é evidente que tiñan que aparecer este tipo de cuestións, Porque Igor de Albatros en Selene, que é onde ti participas con Xulio Béxar e con Lilo Braxe, non? Con Lilo Braxe, sí. De Lilo tamén podía contar moitas cosas, pero nos vamos a extender, se é necesario os contamos, porque o Lilo tamén era un persoaxe curioso e moi particular, e moi personal, non? Pero ahora me veo unha cousa á cabeza. Eu sempre digo unha cousa, o digo de verdade porque o sinto. O meu valor, se alguén pode pensar que eu teño algún tipo de valor, o meu valor é as persoas que conocí ao largo da miña vida, coas que tuve amizade, porque tuve a sorte de ter amizade con un montón de persoas como Antonio, como Lino. Antes nomeamos a Oroza, e tuve moita amizade con Oroza. Sempre conto unha frase, porque Oroza era un home de frases así tremendas, e me acordo que dicía Oroza, así que así fora de frase: si tuviera dinero, te compraba, para que estuviera sempre conmigo. Era así, non? E logo conocí moito a Novoneira, que foi un tipo extraordinario, que era un tipo fantástico, maravilloso, pero tamén dou conta que todas as persoas que eu coñecí, e que o meu valor é de coñecelas e de poder, o que podo aportar é contar cousas sobre esas persoas, eran persoas todas cunha cuestión común, que era moi positiva para mí, que foron todas persoas moi cariñosas, persoas que eran cariñosas. Por exemplo, con que tuve que teño, agora xa non o podo ver moito, con Bernardino Grai, e Bernardino foron sempre persoas que eu sentín moi cariñosas, persoas que demostraban moito cariño. Salvador García Bodaño, por exemplo. Pero bueno, de Novoneira, cada logo conto unha cosa que está moi interesante, non? Por iso é curioso, pero tamén porque nós nesa época tiñamos unha relación coas xeracións precedentes moi distinta que hai agora, eso son de acordo. Sempre pensei que cando eu chegase, os 50 ou así, que os rapaces de 30 ou de 40 que estivesen escribindo, que non sei, que virían falar comigo, como eu fui falar con... E resulta que non, de repente aí houve un corte radical. Sí, eso te reflexionado. Nos queríamos conocer a esas persoas e así íbamos a visitarnos, íbamos a casa de Novoneira, íbamos á tenda de Xulia e Salvador, e visitábamos a xente con Oroza cando viña a Compostela. Para nós eran persoas que necesitábamos para aprender, nós queríamos aprender. Non sei agora por que non se dá esa relación, non o sei, pero en aquel momento para nós era importante. Bernardino, cando chegaba a Santiago, nos gustaba estar con él. Novoneira decía sempre... Manuel María. Novoneira dicía que Bernardino, donde estaba, atraía o ridículo. Donde estaba, pasaban cosas ridículas. Non que él fora ridículo absoluto, pero que pasaban cosas ridículas. E con isto xa me vou a calar, porque senón te interrompo excesivamente. Unha vez na festa do gremio de libreiros, onde dan os premios e tal, que se organizou en Carballo, pero se organizou nun hotel que está ás foras de Carballo, na estrada que vai hacia Malpica. Entón, estábamos ali, un montón de xente, e eu lle estaba contando a miña muller isto, se dou a casualidade que estaba contando isto de que Novoneira decía que Bernardino atraía o ridículo. Entón apareceu Bernardino con a súa muller Carmen. Hai moitos anos, Bernardino estaba perfectamente, físicamente. E entón chegou e me contou que lle acababa de pasar unha cousa inexplicable, que eles viñeran en autobús hasta Carballo, pero logo, como o hotel
ese hotel estabas afora, tiveron que coller un taxi. E cando iban no taxi para o hotel onde se facía o acto, de repente, sin máis, o taxista se arrimou así a beira da estrada e parou e dixo Bernardino, pero que pasa? Por que se parou usted? Dixo, porque non podo seguir. Pero como non pode seguir? Non, porque estou un borracho perdido. Entón, Bernardino e Carmen non lle quedou outra que levantarse e salir e acabar o traxecto camiñando. E entón digo, aquí está a demostración do que decía Noboneira. Non, porque, repito, non decía nunca que Bernardino fora ridículo, porque eso era un imposible. Pero sí que alrededor del pasaban cousas ridículas. Pasaba cousas ridículas. El contaba unha vez que iba cunha moza a Madrid en tren, en moitísimos anos, seguramente que eran as épocas de Brais Pinto. Entón iba ca moza en un tren que había aquelas épocas, eran os 50. E entón se besou ca moza. E o tipo que iba sentado xusto enfrente sacou unha pistola e lla puxo ao peito, se contaba Bernardino, e lle dixo, como volvo a besar a esta mujer delante de mí, le pego un tiro. Así que non se le ocurra máis. A pistola. Pois le día a Noboneira, non ves, cosas ridículas. Donde está Bernardino pasan cosas ridículas. Pois mira, acabas de mencionar a Noboneira e a Bernardino. Eu xa non estou seguindo o meu guión. Entón, e creo que son dous poetas que veñen ao caso para presentar hoxe o teu libro. Bernardino, que recibiu, non sei se foi Manuel María, bueno, a ver, Manuel María chamoulle o poeta do mar e máis afirma contundentemente que é o único poeta do mar que ten o país, no momento en que lo mencionaba, que tiña o noso país. Eso por un lado, non? E polo outro, Noboneira, a importancia que ten para Noboneira a dicción do verso, a sonoridade e a proximidade que pode haber nos poemas de Noboneira, nos poemas máis breves da poesía oriental, non? E ambas, ti bebes desas dúas fontes, non? Bebes da fonte do poeta do mar e bebes da fonte do poeta en que a sonoridade é central no poema e que hai unha temática, é dicir, e hai unha relación, e xa vamos a entrar de cheo na relación da poesía galega e a poesía oriental, especificamente a poesía xaponesa, fundamentalmente. Bueno, e quero que, a ver, eu teño aquí unha serie de cousas recollidas, non? É dicir, a importancia do mar en toda a túa obra, eu non vou a decir aquí todos os libros que escribiches, porque non os recordo, en primeiro lugar, de memoria, en segundo lugar, como decíamos antes, para iso está a Galipedia, para fixar os datos, pero sí quero mencionar unha obra que é Salitre, que é do ano 2003, que a vin representar, porque claro, Rivadulla escribe poesía, pero non é o único xénero, el cultiva todos os xéneros literarios, non? Por decirlo así. E Salitre é unha obra de teatro que nace ao fío da toda a situación do nunca máis, non? Pero que o salitre está sempre presente na túa obra, tamén está aquí nos Tancas, non? Outra vez, ese salitre, ese sal, todo as personaxes do mar. Entón, xa vamos a facer unha conversa directamente. Bueno, non sei que opinas ti desto que eu estou comentando agora a respeito da relación co poema do mar. Completamente de acordo. De feito, eu recordo unha das conversas así que tiñamos sempre Noboneira, mas eu sempre que nos encontrábamos, era xustamente, el decíame, que oriental era a poesía popular galega. Sí. Decíame, sempre recitaba el así, con aquela voz, decía, cando se pon a lúa atrás dos penedos, brillan as estraliñas todas do céu. Iso é oriental totalmente. Iso é un haiku, decía tamén. Entón, ese punto, eu creo que está aquí recollido. Hai, diríamos, esa vontade de reelaborar esa sensación, non? Ese achado que é un achado popular, pero que ao mesmo tempo é universal, non? Ti que opinas de todo isto? Por que te inclinaches polos Tancas? Por que elixes o Tanca xustamente cando eu personalmente considero que o Tanca é unha estrofa especificamente feminina que ten moito que ver é dicir, a ver, até onde eu levo lido no meu interese pola poesía xaponesa, o que eu aprendín é que é dicir, as mulleres tiveron que ser autodidactas porque estaban privadas da cultura
que nese momento é unha cultura chinesa imposta. E nesa sombra que se produce sobre elas, nesa formación autodidacta, nace o kana, a escritura silábica, e a partir de aí entra o xénero do waka, e dentro do xénero do waka falamos dos tankas, da estrofa dos tankas. Tamén polo tipo, non me resulta a min fácil de explicar como era a poesía xaponesa, porque unha das cousas que di Luisa Freire dos tankas é que permiten esa creación individual, é dicir, porque non sempre se creaba de maneira individual, había unha creación colectiva tamén, non? E, bueno, logo a poesía xaponesa tamén ten moito de visual, moito de pintura, pola caligrafía, etc. Sobre o que dicen as mulleres, parece que é así, o que pasa é que, claro, sucede o que sucede en moitas culturas, que, claro, hai moito tanka que non chegou ata nós, e sobre todo tankas moito máis antigos, os tankas máis antigos que se recoñen do século VII, pero evidentemente hubo antes. Pero se pensa, e hai poemas de mulleres que chegaron a nós, pero se pensa que hubo efectivamente, moitísima muller compoñendo tankas. Aquí nos preguntamos, aquí na nosa cultura galega, as cantigas medievais, nos preguntamos cantas son de mulleres, e tampouco nos chegou, pero supoño que participa da mesma realidade, que non chegaran tankas de mulleres e que non chegaron cantigas de mulleres. Evidentemente sabemos na literatura xaponesa eso non se discute, que houbera mulleres que os compoñían, porque as hai que se coñece, pero se pensa que houve moitas máis, pero se ten aceptado. Aquí na literatura galega se discute moitísimo, eu creo que absurdamente. Non podemos saber a verdade, non podemos sabela, pero negalo me parece que é absurdo, porque simplemente é moi simple, por que non iba a ser así? É así de simple, pero se sigue negando, e a min non sei cal é a palabra, iba a decir me preocupa, bueno, quizá non sea adecuada, pero me preocupa cando a veces o discuten persoas que supostamente son dun pensamento totalmente progresista en outros ámbitos da vida, pero entón por que se discute isto? E claro, porque o tema, isto ven a como iniciabas esta cuestión, que os tankas é unha poesía moi feminina. Ven a cuestión da loita feminina, claro, que é un problema enorme e inexplicable, porque hai tanto enfrentamento a esa loita desde calquera ideoloxía, que isto é o que máis nos sorprende. Por qué? Por que a esquerda, non vamos a falar da dereita, pero por que a esquerda tamén está enfrontándose a iso e está negando esta enorme realidade? Eu creo, e o digo, e me gusta dicilo públicamente, e moita xente que claramente de esquerdas o discute, eu creo que agora non existe ninguna loita ou ningún intento revolucionario que poda transformar a sociedade máis que o feminista. Non sei se a palabra correcta é feminista, non o sei. A loita feminista, porque eu creo que todas as revolucións nos últimos séculos, o problema máis grande, me podo equivocar, eu non son un analista político, simplemente son unha persoa que se me ocurre cousas, non? A veces estás, a veces non. Eu creo, visualizo a sociedade que vivimos como un edificio donde as diferentes revolucións que houve ao longo da historia o que fixeron foi cambiar a división da estrutura interior do edificio, cambiar a división de habitacións, e a veces houve divisións máis prácticas, máis útiles, máis fermosas, máis libertarias, se queremos, pero sempre o edificio se mantuvo. E eu digo que o gran problema, e isto levo pensando desde bastante novo, o gran problema é que o problema non é a división interior, o problema é que o edificio non nos vale. Temos que tirar o edificio, construir un novo. Mentre non tiremos o edificio, vamos a seguir igual. E que pasa? Eu xa perdí a esperanza, pero non me importa. Non teño ningún problema en perder a esperanza, e menos en decirlo. O edificio non se vai cambiar nunca, pero sí creo que a única loita, a única revolución que cambiaría o edificio, e a mellor o cambia, é a loita das mulleres polos seus dereitos e a súa igualdade. E como eu creo que necesitamos tirar o edificio abaixo, fago todo o que podo por axudar, que será pouco, pero o fago en todos os sitios onde estou.
E nunca pensei que os tancas tamén serviran para eso, pero agradezco a Marta que diga que poden servir. Porque, por exemplo, ese traballo que digo, que no que caí por ser un cabeza tola e non estudiar, que era televisión, pois sempre tamén trato, sempre que os meus programas a muller teña unha importancia enorme. Como fago programas maioritariamente sobre o mar, onde moitísima xente que descoñece ese mundo cree que é un mundo de homes, eu trato sempre de mostrar que non é certo, que a muller é fundamental e máis importante. O último programa, o último non, pero un dos últimos programas que producimos, o programa se chamaba O Clan das Mariñeiras, que era sobre mulleres que traballaban no mar e que traballan e que se dedican ao mar en múltiples oficios e incluso embarcadas, e eu sempre dicía, e o programa tiña como unha tesis que era que se os homes todos desapareceran dos portos galegos, e isto o creo de verdade, os portos galegos seguirían funcionando, seguirían tendo a súa actividade económica e a súa actividade cultural perfectamente. Pero se desapareceran as mulleres, non. Isto habría que explicarlo ben, pero se pode explicar e se pode demostrar que é certo, porque hai un montón de traballos que os homes non fan e non queren facer, pero en cambio as mulleres sí están dispostas a facer calquer tipo de traballo e polo tanto a manter viva a actividade nos portos galegos, cousa que os homes non, por moito que se quera dicir. E isto o defendemos. Logo isto pasa o que pasa, claro, porque logo isto molesta, claro, e molesta incluso a persoas que te quedas sin saber que dicir, pero por que lle molesta? Por qué? Por qué? Cal é o teu problema para aceptar que isto é así? E para vivir en un mundo millón. Pero non me queres dicir que eres un tipo revolucionario. Pero que clase de revolucionario eres ti? Un revolucionario que queres facer a revolución, pero que siga eu tendo privilegio. Cuidado, a fazer unha revolución a que eu poda tamén ter o meu privilegio. Non vaya a ser, que por fazer a revolución de repente... Pero que privilegio vas a perder? E aparte, que é ser todo privilegios? Para que eran os privilegios? Isto que quere dicir ter privilegios? Isto que aporta? Non aporta nada. Non nos aporta absolutamente nada. Non sei que é eso, non? Que é o poder? Que é realmente o poder? Que é ter poder? Que é mandar sobre outros? Que significa eso? Non ten... Eso non ten ningún valor, pero a xente cree eso. E a xente, enloquece por eso. Bueno, eu só teño 59 anos, pero a pesar deso digo que xa me permito dicir que como xa entro o momento de ir pensando en despedirme, isto a xente dirá, 59 anos, pero claro, así me aproveito, se teño que tardar hasta os 70, pois me perdo 10 anos para dicir todas estas cousas, pois xa me da igual, que faga o que queiran, que faga o que queiran, eu vou pensar o que penso, e se podo fastidiar e se podo molestar, vou a facer. Eu si escribir a miña biografía, pensei outra vez, e titularía Oficio de molestar. Isto é o que me levo facendo moitos anos, molestar. Incluso teño molestado bastante a Manuel Forcadell naquelas épocas, porque pensábamos que era un poeta importante e tal, e nós, en cambio, éramos uns insignificantes. Entonces, era como cosa esa do herói, de ir contra o pai, non? Pero ele non lo tomaba ben, é evidente, porque estaba aquí. Porque está aquí, quero dicir. Mira unha cousa, vamos a ver, entrando así un pouco en materia. Eu o que lle encontro a este libro, que me gustoume moito, é unha cuestión que che quería preguntar a ti especialmente, porque és o autor e porque, en definitiva, esa persoa que tomou esa decisión. Por que dentro desta estrutura de 3-4-3-4-4 dos 5 versos, por que tes en conta, estás pensando no xaponés, na traducción, diríamos, dos ideogramas, por que palabras, non sílabas, porque claro, palabras pode ser unha palabra longuísima, que fose apaixonadamente, por exemplo, ou unha palabra moi simple que fose entón, por que medir palabras? Non sílabas? Vou explicar dunha maneira totalmente sincera e verdadeira. O Xeoro Moreira, que teño que dicir que a quen eu considero claramente o meu mestre e o meu exemplo de
de home poeta, de home que vive en poesía, el dicía, ser poeta é ser verdadeiro. Este é difícil, entón eu teño que ser verdadeiro. Estou completamente de acordo. Eu me sentí totalmente fascinado e maravillado por un libro que é Música da Cinza. Home, gracias. Sempre defendo que un dos libros Fíxome unha vez unha entrevista sobre ese libro na Radio Galega preciosa, que conservo, porque teño grabada en MP3. Sí. Estou fascinado. Ese libro me pareceu un dos libros máis fervosos que eu leí na literatura galega, e leí bastantes que me parecen grandes libros, pero este me parece moi bo, e non sei a sensación que tes ti, e neste caso non é trascendente isto que vou a dicir, pero creo que non está ben tratado ese libro. Por exemplo, ese ano o premio da crítica non se dou a ese libro, e a mí me parecía que nese ano non era posible outro libro así, e con isto respeto a todos os libros que lle deron, e creo que o libro que o levou, creo que foi Vigo de Carlos ese ano, e tamén me parece un moi bo libro, pero a música da Cinza me pareceu maravilloso e extraordinario e dificilísimo de escribir, e que solo pode escribir unha persoa con uns enormes coñecementos e unha cultura extraordinaria, porque o ritmo dese libro é unha cousa que hipnotiza, unha cousa, escribir que todos os versos teñan un ritmo tan perfecto, e ti me explicaches o tema da acentuación, para que tuviera ese ritmo, que isto é solo dun mestre. Por eso eu chamei a Manuel, igual que a Marta, porque Marta é outra mestra, pero eu, neste caso, tamén é unha gran poeta con libros extraordinarios. Me fascinou este último libro, e ela o sabe, porque lle escribí unha cosilla, nada máis abrí o libro e ler, xa me quedei fascinado. Especialmente, non recordo como se titula exactamente o que falas da túa avoa. Ese é o anterior. Sí, pero quero dicir que especialmente tamén me gustou ese moito, quero dicir que non me acordo o título exacto. Na Casa da Avoa. Na Casa da Avoa, tamén me gusta moito polo que significa das mulleres e o que significa especialmente de guardar a tradición, das cousas. Hai un poema que falas de por que se fai as cousas igual, non recordo ben. Sabes a que poema me refiro? Eu tampouco che teño unha gran memoria sobre os textos. Por que se fai isto? Porque o facía a miña nai, ou facía a avoa, tal. Entonces, o das redes, o poema das redes. Entón non me lío moito, porque agora iba a falar de Lobrea, dun poema de Lobrea que é fantástico, pero... Logo falamos. Teño algo que contarche sobre ese poema. Pero sabes o que pasa? Que eu o digo libremente, o digo porque é verdade. Eu non teño ese coñecemento. Eu sou unha persoa que pola miña mala cabeza, e aquí queda hoxe dito para que o sepan todos e nadie me tome de exemplo, ou non teño coñecementos académicos que me permitan chegar a esa maestría. Claramente. Entón a miña forma de traballar é a partir de outros materiais, non de materiais de coñecementos académicos que Manuel Forcadela ten. Pero quero decir, a min o de contar palabras pareceume moi original. Pero é que esa era unha forma que eu podía dominar, pero non podía dominar as sílabas. Porque é unha especie de traba que dirían os ulipianos, non? É dicir, que ti te impós aí, que ao mesmo tempo limita a expresión, porque senón isto podería ser non un libriño, podería ser unha novela. Claro, porque... E ao mesmo tempo contén esa emoción e faina, diríamos... É que hai unha cosa que tiña clara. Cando se escribe tancas en outros idiomas que non son o xaponés, polo xeral, todos os poetas, e hai poetas de altísima, non sei como chamalo, poetas altísimos, quedamos en eso, como son Borges ou Octavio Paz, e cando se escriben en outros idiomas non se preocupan de ter esas medidas.
escriben o tanka sin máis, sin preocuparse de que haxa unha regla. E me pareceu que eso non podía ser, claramente. O tanka ten unha esencia fundamental porque ten esa medida. E un xaponés escribe o poema con eses versos que non poden ser traicionados. E entonces hai que respetar iso, porque senón que é un poema pequeno. E isto digo con respeto, todo o respeto, por suposto, a Borges e Octavio Paz, porque evidentemente non vou a decir que o que facían eles non está ben, porque claro, porque como vou decir eu eso? É unha locura. Pero claro, unha cousa é un poema pequeno, porque tamén co haiku pasa moito, Sí. Decir, un poema, porque é pequeniño, é un haiku. Isto non é verdade, é un poema pequeno, porque para ser un haiku ten que ter unhas reglas. Se non, é un poema pequeno. Que pode ser maravilloso, fermoso, pois claro que sí, pero é un poema pequeno. Entón, tiña que ter unha medida. Tiña que ter claramente unha medida. E cal se me ocurriu? Esa, porque é a que domino, é a que podo dominar, a das palabras. E entonces, ten que ver a elección do número de palabras ten que ver cas sílabas, porque claro, os tankas son 3 sílabas, 4, 3, 4 e 4. Entón eu fago o doble en palabras, que non é exactamente igual, pero é o que me conen, son 5, 7, 5, 7 e 7. Porque se acerca a eso. Porque senón non son tankas, se non teñen esa medida son tankas. Entón me obligo a facelo así sempre, e teño 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Claro, se eu escribo tankas sin esta preocupación, pois, en vez de que me 102 que hai aquí, isto é, pois, dicir, escribo 300. Pero só podo escribir 102, porque, claro, cada tanka hai algúns que hai sorte, por decirlo así, que o imaginas, te ve a cabeza, contas as palabras e milagrosamente están aí. Pero hai veces que non. Pero ti queres contar eso? Collo un calqueira que un di, sitúa a gamela no centro da ría entre dúas costas, o equilibrio interior da equidistancia ás dúas beiras. Vale, eu quero escribir ese concepto, e se me ocurre, e o expreso, pero ahora teño que contelo en esas 18 palabras. E isto a veces leva moito tempo. Chegar a eso, e refacer, e facer, e hostia, me salen de palabras, me sobra unha palabra, pero se a quito, xa non digo o mismo, pero teño que quitala, e o exercicio, e eso, por outro lado, a mí me axuda a escribir, eu sempre escribín, ainda que ahora trouxe aquí un libro que se titula Amor de náufrago, que está escrito de unha maneira moi libre, moi libre sin ningún tipo de norma neste sentido, pero eu sempre escribín moi atado a normas que eu me autoimponían porque me axudan, me obligan a que o meu cerebro traballe. Eu teño unha serie de libros, non sei cantos, 3 ou 4, que todos están escritos con versos, con poemas que son 9 versos que están repartidos en 3, 3 e 3. E así teño uns 4 libros que son sempre así. E iso tamén era unha medida obligada, que tiña que ser así. O que quería contar se tiña que contar desa maneira sempre. E iso xa naceu do haiku. Porque eu a veces leí... Mira unha cousa, por seguir co mesmo tema. E que entón, a partir de aí, desde a miña perspectiva, hai diremos, un gran tema en todos estes libros, e todo este concepto de poesía, que é o conflito entre, por un lado, a mesura da linguaxe, sobre todo da poesía, que é unha linguaxe mesurada, e a desmesura do mundo, do existente, do infinito, da morte, da vida. Iso sempre está aquí. De feito, é moi curioso, porque o propio título... Os tangas son as formas mesuradas da vida salgada quere decir infinita. O océano infinito, inmenso. Claro, inmenso. Claro. Entón é moi curioso este contraste que sempre está en ti. Claro, pero o tanka xaponés xa fai eso. O tanka xaponés fai eso. O tanka xaponés conta algo infinito
en moi poquinhas palabras. Ten ese poder, o tanka. Porque, claro, agora non temos aquí ningún tanka a man, pero xaponés. Tes aí, sí. Eu teño. Pois si temos... Tanka, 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 tanka. Hai quen coñeza. Ai, non. Porque eu tiña aquí uns versos para preguntar. Mais de vidro e de nube ven tu amigo medra no teu lecer a moradía. A morada do vento que derruba flores, até ela eu iría. Claro. Cal é galego e cal é xaponés. Oh, claro, pero que... É que non hai... Non existe... E se che leo a tanca xa che dou a resposta. Claro. Quero dicir que a inmensidade, esa inmensidade que ti nos dis, ese océano inmenso, ou inmensidade da vida, a inmensidade do universo, xa como concepto de inmensidade, xa é ao mesmo tempo inmenso e ao mesmo tempo está contido en un espacio moi breve, porque toda esa inmensidade se contén dentro de nós. Nós somos esa inmensidade. Nós levamos dentro esa inmensidade. En estes corpos normal pequenos, levamos o universo inteiro. E entonces, claro, xa somos eso. De alguma maneira, somos tankas nós mesmos. Deambulamos polo mundo como tankas, porque temos esa posibilidade. Nos podemos imaginar e falar da inmensidade desde nós, porque a levamos dentro e a sentimos, pero claro, se se nos analiza, se se nos pide, se se nos pesa, se se nos ve o noso volumen, somos algo excesivamente pequeno, pero en cambio contemos a inmensidade. A inmensidade é o que a inmensidade ten as dimensións do que nós somos capaces de establecer. E cando somos capaces de establecer a inmensidade deste o pequeno, conquistamos a realidade e a realidade non nos pode vencer, porque nós a abarcamos. E como os abarcamos? Con algo tan extraordinario e maravilloso como a palabra. O ser humano, por moito que fixera, por moito que variou, por moitas cosas fantásticas que fixo ao longo da historia, non fixo nada, nin chegará a facer nunca máis maravilloso que este obxeto. Eu así o creo, e non será verdad, pero eu o creo. Isto é a cousa máis extraordinaria que fixo o ser humano, crear os libros, porque os libros o conteñen todo, e son obxetos pequenos que contan todo. Non pasou nada na humanidade que non este nos libros. Nada pasou na humanidade que non este en algún libro. E a humanidade, a pesar, isto é como de Galileo, que a pesar de todo se move. Pois a pesar de que os libros algún día que van desaparecer, os libros son o que move o mundo, son os libros. Non hai outro invento mellor que o libro. O libro o ten todo. Por iso sou eu un amante dos libros e da lectura. Unha cousiña, vamos a ver. Eu teño aquí apuntados algúns temas. É que é moi curioso como ao mesmo tempo que aparece esta tensión entre mesura e desmesura, é como se a poesía fose unha desmesura, que realmente é, e o tanga fose simplemente un molde para recollela. Nós vamos a unha fonte que non deixa de verter auga, e entón collemos así un pouquiño e bebemos, e iso é a poesía, non? Entón, pero ao mesmo tempo que aparece isto, hai outro tema que a min me interesa especialmente, que é o presente, a presenza do presente, é dicir, o momento en que o lugar ten lugar. Claro, porque... Que iso é moi, esa especie de xogo que é moi oriental, por outro lado, de plena conciencia. É dicir, agora estou aquí e este instante no que estou é infinito e é eterno, aínda que xa pasou. Entón, ese xogo é un xogo moi curioso, porque aparece tamén en varios momentos. Pero eso tamén é no Boneira.
eso, porque a min hai algo que a veces me fastidiou. A veces se falou de Noboneira como un poeta oriental e cando escoitabas o razonamento iban a eso de que eran poemas breves. Parece que todo breve é oriental, pero non. E Noboneira é oriental por eso, porque Noboneira é o home que se asoma, por dicirlo así, a xanela da súa casa en Parada do Caurel e ve aquela natureza que está en ese momento, e en ese momento el celebra esa natureza. E aquí síntese ben o que é un home. Aí está, claro. O pouco que é un home. O pouco que é un home. Entón, eso é oriental de Noboneira. E os tancas son eso, porque os tancas, por definición, é algo que pasa na natureza, é importante. O tanca pasa na natureza ante o poeta. E o poeta, maravillado por eso que pasa, pois eso ten un sentimento que ele expresa. Os 3 primeiros versos é o que pasa ante ele, e os outros 2 é o sentimento que expertan no poeta, eso. E claro, é que é unha maneira, ao final, incluso sin moita filosofía, é unha maneira de gozar da vida extraordinaria, de gozar de verdade, de sentir. Hai un momento que dis exactamente isto, cada instante ten unha mensaxe que debemos descifrar. Dis exactamente iso, que a mí pareceu, me dixo, efectivamente, é que ese é o tema. É dicir, cada instante ten un sentido. Aí o tes, non? Telo tamén marcado. Claro, majestoso o mascato entra en picao nas augas capturando un peixe. Cada instante ten unha mensaxe que debemos descifrar. Claro, porque todo o que pasa, hai moita explicación, pero ahora me ven decir isto, todo o que pasa para alguén é importante. É importante para o mascato, que come un peixe, pero é importante para o peixe que morre en ese momento. E todo eso ten un mensaxe sobre eses seres. E todo o que pasa, hai cosas moi significantes, porque eu creo que as cosas significantes, a veces, é onde está a cuestión das cousas, da vida. E eu tamén penso sempre que non é importante exactamente o que nos pasa, que é importante, evidentemente, pero a cuestión non está no que nos pasa. A cuestión é como reaccionamos nós ante o que nos pasa. Porque eso varía absolutamente todo. Ante algo moi trágico, por exemplo, como reaccionemos nós, aí está como é a nosa vida e como vai ser a nosa vida. Hai cousas irremediables, como unha morte, pero unha morte, cando se produce, por moita dor que teñamos, non ten remedio. Esa morte xa está aí. Entón, que é o importante? A partir de aí, que facemos nós con esa morte? Como levamos esa morte? E como vivimos desa morte? E claro, sempre hai pequenas cousas que son as que nos axudan. Pequenos detalles, pequenas cousas que se din. Eu teño unha manía de ser, perdón, con isto, eu teño unha manía de ler moito por detrás do que a xente me di. Cando a xente me di algo, isto é o que di, pero que significa realmente? E logo é importantísimo como se di. A miña muller, isto lle cabrea un pouco, claro, porque eu, como podedes comprender, sou un tipo bastante repugnante, porque claro, con todas estas varías, e entón eu a veces me conta e digo, pero como o dixo? E entón ela me di, bueno, pero que máis dá? Dixo isto? Sí, claro. Pero como se dixo? Que palabras utilizou? Claro, porque eso é o que vai a indicar que é o que pasa realmente. E iso non será unha manía de poeta? Porque eu tamén o pregunto. Como e con que palabras? Claro, porque nós, a palabra non é o mesmo. Unha palabra pode ter moitos significados, pero cando se pronuncia é para darlle un. Claro, entón, que significado se lle dou esa palabra? E logo, claro, ora no mundo da tecnoloxía, que eu non son contrario, pero bueno, son contrario porque en todas cosas é unha evidencia que está aí, pero claro, nos correos, WhatsApp e todo isto, claro, falta
falta a forma de decir a palabra, a intensidade que usas en ese momento. Falta iso, e iso é importante, de como se di. E te das conta de moitas cosas a partir de aí, de como te dixeron. Te din algo e a veces, por exemplo, a cosa moi básica, a veces te das conta que te estaba mentindo. Pero por que te estaba mentindo? Por lo que te dixo? Non. Porque o que te dixo estaba moi ben, claro, é moi bonito. Pero te das conta da forma en que o di. A veces un pequeno pudor, porque sabe que eso que te están dicindo, a persoa que está dicindo sabe que eso non é verdade, claro, pero xo está dicindo, está querendo engañar. Ou a veces porque hai unha teatralidade excesiva a propósito para facerte creer que é verdade. Entón, eso todo é importante. Eu estou enganchado ao tanque agora mesmo. Ahora estou escribindo un libro que de relatos e tancas. Son relatos breves e cada relato ten un tanca. Relato e tanca. Tanca que ten que ver co relato, a veces non moito, pero en todo caso está inspirado polo relato. E me gusta, me sinto cómodo porque hubo un momento en que perdín por completo a capacidade de escribir poemas, sin máis. Non sei se a tuve algunha vez, pero en todo caso tuve unha creencia de que a tiña, a capacidade de escribir, entón se escribía. Pero sí que hubo un momento que fui incapaz de escribir, porque non había poema que escribira que me gustara. E se me gustaba, no momento en que escribía, pasado uns días, non me gustaba. Entón non escribía nada. Era incapaz, pero o intentaba. E cando din co tanca, volví a sentir a capacidade de escribir. Entón só o tanca me ten atrapado. E me gusta, e me sinto cómodo. Tamén me senti incómodo con este libro de Amor de Náufrago, porque era unha cousa moi libre de escribir sin máis que dicir o que... vou dicir como un voar sin sentido, non? Como un voar dun mascato con unha gaivota sin sentido. Pero o tanca me atrapou, por eso ahora estou co tanca. E logo hai poetas como Marta da Costa ou como Manuel Forcadela, ou na Coruña presentou o libro Chisco Fernández Naval e a súa muller Maribel Longueira, e en Santiago Miro Villar e que suba a calamidade ca memoria, con Chuca, que chama Mercedes, pero non acordo ahora do apelido, que é unha importante traductora, ten moita literatura traducida ao galego, e entón, como veña a presentar o meu libro, pois existe como obrigado, eu digo, xa sei que non é así, pero existe como obrigado a dicir cousas boas do libro, entón o tanca me produce unhas felicidades enormes, porque ahora a Forcadela descubre unhas cousas extraordinarias sobre os tancas e digo, se ve que alguén cree que fixen eso, Ainda hai máis. Vamos a ver. Un tema que é moi interesante, ademais eu creo que queda sin resolver, porque é imposible resolver. Antes falábamos da celebración, non? Bueno, pero hai algo que ti aquí acaba producindoche como unha especie de saudade, que o conflito... Eu creo na saudade, creo, firmemente. O conflito entre a contemplación e a acción. É dicir, hai momentos no que ti estás fascinado mirando o mundo e resolves que tes que facer algo. E cando faz algo... estropeas. Ala vai todo, non? Estropeas o momento. Cóntalo, mira, por exemplo, dis a gaivota, como namorala sen provocar o seu bo. Si, ese é o primer poema. Este é o primer tanca que escribí. Sí, pero iso é moi curioso, esa pregunta. Pousa na proa... Ti estás aí vendo a gaivota que está pousada. Pousa na proa da miña gamela vermella. Maravillosa. Unha gaivota branca. Maravillosa contemplación. Como namorala sin probar algo, porque claro, evidentemente a realidade... Os tancas realmente son moi realistas, non? O que se conta é realidade. Logo se locubra sobre eso e se manifesta un sobre eso, pero é real, non? Unha gaivota, ponte que isto pasa, non? Como pasa todos os días. Unha gaivota se pousa, un mariñeiro está nunha gamela e se pousa ali unha gaivota. Isto pasa, isto é real. Pero claro,
se ti te moves, ti estás vendo esa gaivota, é unha cousa fermosa, te gusta contemplala, pero se te moves, a gaivota se vai. Entón, non te podes mover, non podes facer nada. Logo dis, a muller, como deixala sen perturbar a súa paz. É o mesmo. Pero eso é verdad, ves, é fascinante, porque eso ten que ver sobre actuar sobre a realidade. Sí. E como nos modificamos esa realidade. E resulta que cando a realidade nos gusta moito, ao actuar e a modificala, pois de repente a fastidiamos, xa non nos gusta tanto. Porque nos gustaba aquela cousa, claro. Pero eu digo, porque logo en algún momento falas da saudade, xustamente como ese conflito entre o fermoso que é o mundo e o difícil que é actuar sobre ele, ou interactuar, non? Sabes? Claro, porque ahora sobre eso o que se me ocurre decir, porque ante a fermosura do mundo, eso te incita a participar desa fermosura. Claro, pero esa fermosura, en ese momento non a estás provocando ti, se está provocando por outras cousas. Entón, cando te intervés, pois, de alguma maneira rompes ese equilibrio, porque entras aí, onde hai un equilibrio, os elementos, e entra un elemento máis, que tamén ten que ver contigo mesmo, porque teño aquí varias notas, pero vamos, hai un momento no que dis, eu tamén me busco no reflexo do mar. É dicir, estás vendo como o paxaro está voando sobre o mar, bueno, a ave está sobre o mar, e entón ti tamén estás fascinado, digamos, con iso, pero justamente o acto de o lanzarte a encontrarte frustra encontrarte, non sei se me explico. Sí, te explicas. Que iso é... Te explicas solidariamente. Realmente é un momento, desde o meu punto de vista, eu diría que filosófico. Porque realmente non hai resposta para iso, porque chegas a un punto en que aí non hai posibilidade de... Claro, eu parto dun pensamento que non é exactamente eso, pero que sí explica eso. Este é un pensamento que tenemos moitísimos, claro, evidentemente. Eu parto dun pensamento que o home e a muller somos seres solitarios por naturaleza. A soidade nos habita dunha maneira imposible de evitar. Desde o principio, a soidade ontolóxica do humano. Claro, por qué? Pero por que somos seres solitarios? Porque hai un montón de cousas, todos temos un montón de cousas no noso interior, na nosa vida, vivimos un montón de cousas que non podemos transmitir, porque non somos capaces de transmitila, non temos as palabras adecuadas. Permitideme o libro de Amor de náufrago. Este libro empeza así: o mar sente esgazarse o seu ser, porque mirado cunha mirada que ven de moito máis lonxe da tristeza, veu dun sentimento que ningunha palabra coñecida pode definir. E eu creo que pasa eso. Nós temos dentro un montón de sentimentos e cousas que non é que non queramos expresar, que non queramos contar aos demais, pero non somos capaces de contar. Inefables. E entón eso provoca unha soidade tremenda, porque hai unha parte de nós que non pode ser transmitida. E entón esa parte está soa. Estamos sós en esa parte. Somos seres solitarios. E somos seres difíciles de comprender, todos. Todos creemos que de alguma maneira comprendemos os demais, pero comprendemos unha parte. Pero hai unhas partes interiores que nunca vamos a comprender. Nunca vamos a saber cousas desa persoa que a mellor serían fascinantes sabelas. E entón, nós non sofrimos moito por eso, porque simplemente non as sabemos e ni siquiera chegamos a imaginar. Entonces non nos preocupa, non nos produce un sentimento de angustia, pero a persoa que lle gustaría decirlle ao outro é que eu sinto isto, ou na miña vida, no meu interior pasa isto, non ten forma de dicirlo. Entonces aí se produce unha angustia que é unha soidade. Entón os homes somos seres
solitarios. Porque cando se di que o home, como especie, é a única especie que sabe, de todo o reino animal, é a única especie que sabe que vai a morrer, porque os animais non teñen conciencia de que van a morrer, saben que se unha gacela sabe que como colle o tigre o león vai a morrer, pero pensa que se o león nunca a colle, nunca chamais vai a morrer. Pero nós sabemos perfectamente que vamos a morrer. Aí o poeta Manolo de Fisterra e Xan de Nerio ni levamos o crepúsculo tatuado nas cadernas. Claro, nos eso o sabemos que vamos a morrer. Pero tamén sabemos outra cousa. Tamén sabemos que nunca llevamos a poder contar aos demais quen realmente somos e por que realmente o somos. E isto é para quen o descubre, porque a que vamos a morrer o sabemos todos, ainda que hai xente que non o sabe. Unha porcentaxe bastante alta. E agora nestes mundos vemos que hai moita máis da que sospeitábamos. Pero isto outro sí que hai moita xente que non chega a saberlo nunca, porque non pensa neso. Eu creo que vivimos en un mundo onde se pensa moi pouco, onde o acto de pensar está en franca decadencia. A xente xa pensa que non é necesario pensar, porque xa pensan outros por eles, incluso máquinas, porque a xente está moi feliz con que se cree isto da inteligencia artificial e veñan as máquinas e nos fagan todo, incluso pensar. Sobre isto hai unha cousa moi importante. A máquina chegará a facer moitas cousas que facemos humanos, pero hai algo que a máquina non vai a facer xamais. A máquina nunca vai a saber que fai eso. Pero nós o sabemos. Decía un importante científico, eu o pronunciaré mal, se chama Penrose, un científico inglés, un matemático moi importante, dicía que nunca a máquina superará ao home, porque unha máquina, poñen sempre como exemplo que un robot lle gana o axedrecista que se considera o máis importante do mundo, o millor, que nadie lle gana, unha máquina lle gana. Pero en que se diferencia a máquina e ese axedrecista? A máquina lle gana, pero a máquina non sabe que está xogando ao axedrez. E isto é a gran diferencia. Por eso as máquinas nunca serán como nós. Nós sabemos quenes somos. Esta é o noso gran problema, que sabemos moitas cousas. E cando sabemos que moitas cousas, sabemos algo fundamental, sabemos que sabemos moito, pero hai moi pouquí, pero eso é moi pouco do que deberíamos saber. Tamén creo que outra cousa, creo que a felicidade se alcanza na busca da sabedoría. Non se pode ser feliz se non vives buscando a sabedoría, inda que logo alcances. Este é o Ítaca, que ti comentabas, que estábamos aí. Se non vivimos tratando de chegar a Ítaca, nunca seremos felices. Porque non podemos vivir na comodidade, non podemos vivir, isto non é ser feliz, non podemos vivir unha complacencia da vida, temos que vivir perseguindo algo que desconocemos. E aí está a saudade. Eu creo na saudade. Os galegos, e sobre todo os escritores galegos, temos a veces certa precaución sobre a saudade, certa cousa así, porque nos parece, por un lado nos parece un sentimento moi importante na literatura portuguesa, que nós non o temos tan presente, e logo a filosofía da saudade de Ramón Piñeiro, que a mí me fascinou cando a leí, e tamén Non segue sendo, a mí parece fascinante. Non, eu sei que a ti te vai a parecer fascinante. Pero non por Piñeiro, sino porque realmente a tese que hai debaixo é fantástica. Sí, eu tamén o creo. A historia de que a saudade, en definitiva, non é máis que a angustia, que é isto que estás ti marcando aquí. Ese contraste entre... Ao final é... contemplar e actuar. E logo hai o discurso de Torres Queiruga, que tamén é sobre a saudade, é o discurso de entrada na academia, pero eu creo que se fixo algunha lectura negativa por ser o libro de Ramón Piñeiro, por ser do autor Ramón Piñeiro. Creo que en algún momento se fixo... Sí, pero bueno, tamén... Se rasga un pouco as vestiduras, decir en certos ambientes, decir que te fascina un libro de Ramón Piñeiro. Isto é algo que digo eu, pero non sei se é certo, pero a mí me parece.
Non sei se é certo, me podo equivocar, como me equivoco en moitas cosas, pero a mí me dá esa sensación, porque eu teño comentado a algunhas persoas e se rasgaba un pouco as vestidas. Isto non pode ser verdad, porque isto non me o expresaban así, pero estaba no trasfondo. Eu digo, sin ningún tipo de demostración do que digo, que Rosalía de Castro, en Negra Sombra, fala da saudade. Claro. Pero hai poetas galegos... Negra Sombra en 40 poemas máis. Claro, pero ti cando eu o digo, ti dixestes, home, claro, dixestes, pero outros poetas ou poetas ao cal eu lle expresei, dixo, non, eso para nada, a saudade, eso de que a saudade é un sentimento galego, non é verdade. Home, non será verdade. E eu son galego. No, porque hai un problema fundamental, e ele empeza o libro, a máis é un tema que está en Heidegger tamén. Sí, claro. Dicindo se a filosofía pode ser nacional. Pregúntase. Por qué? Porque evidentemente a filosofía é algo xeral, común para todos os humanos, por tanto, pode haber algo dentro da historia da filosofía e das propias concepcións filosóficas que sexa de carácter eminentemente local e incluso epocal. Entón, el di, sí. E entón aí o que leva a cabo é exactamente o mesmo que fai Heidegger en Ser e Tempo. É dicir, que é coller a angustia da que ti antes falabas, que é a angustia producida pola soidade, diríamos, ontolóxica do humano, e leva aí. Entón, no momento no que eu doume conta de que estou radicalmente só, e de que o día que morra ninguén vai morrer conmigo, é dicir, que a miña morte é miña, e por tanto tamén a miña vida, é dicir, nese momento... Pero eso acabas de dir, quero apuntar unha cousiña que me pareceu, eso é tamén unha expresión radical da nosa liberdade. Nós somos libres precisamente por eso, e a nosa liberdade é imposible que sea transgredida, non é posible, porque somos ontolóxicamente libres, nos pase o que nos pase. E ten como consecuencia a soidade. Claro. Eu neste libro que estou escribindo agora, que non sei que será del, pero que a mí me gusta moito, porque me sinto moi contento dicindo un montón de cousas que me dá gana de decir sin ter razón ninguna, pero son feliz dicindoas. Un capítulo dedico a algo que eu escoito moitísimo a xente, e o respeto, evidentemente, non pode ser de outra maneira, decir, perdón, porque me quito a mascarilla para beber e logo non a poño, que a xente manifesta maioritariamente que lle gustaría morrer sin enterarse. E eu sempre estou en contra deso, eu personalmente, cada un ten todo o dereito a morrer como considere, non podo dicir outra cousa, pero eu nese libro conto e explico que eu sempre quixen, sempre tuve o pensamento, e espero que así sexa, espero que evidentemente vou a morrer, inda que creo que estou convencido como morrer, antes explicaba a Manuel e a Marta como morrer con 104 anos, porque Francisco Ayala morreu con 104 anos e ele comentou que o secreto de chegar a tantos anos era que ceaba todas as noites un whisky e 2 yogures, e algunha vez variaba e tomaba 2 whiskies e un yogur. Entón eu ceo igual para vivir 104 anos. Isto é así de fantástico. Ti tamén. Sí, non. Facer eso. E entón... Bueno, acaba de morrer un etíope, se ves a foto, precioso, é dicir, con 134 anos, que se considera o home máis lonxevo do que se ten noticia. Eu escoitei hai pouco a un médico que estudia cuestións relacionadas ca morte desde un punto de vista científico, e ele di que o ser humano realmente está preparado biolóxicamente para vivir como moito 120 anos. Di que pode haber casos hasta os 140, pero máis dos 140 non é posible a día de hoxe. Pero digamos que estamos programados hasta os 120. Bueno, xa non pido tanto. Pero quero dicir que os dous momentos máis importantes, te pase o que te pase, ao longo da tua vida, que habrá momentos fascinantes e maravillosos,
e extraordinarios, pero son nacer e morrer. Nada hai máis trascendente na tua vida. Nada determina as cousas de unha maneira tan rotunda. O feito de nacer determina todo, evidentemente. Podemos dicir que dicir isto é unha vulgaridade, unha obviedade, pero é certo. O feito de que naces vai determinar a partir de aí todo. E morrer determina que se acabou unha historia. Non sabemos nada o que vai pasar. Ahora a ciencia, perdón, porque xa sei que eu falo moito, son totalmente consciente. A ciencia, pero tamén digo, hoxe só está de voz ao público, pero eu lle digo ao público e digo abertamente, aproveito a falar moito porque xa sei que por educación non vos ides a levantar e marchar. Pero iba a decir que a ciencia agora se empeza, a ciencia desde un punto de vista científico empeza a cuestionarse si realmente existen outras formas de vida despois da morte, que non ten nada que ver con cuestións religiosas en absoluto, que son cuestións estrictamente científicas, pero das que non se saben un pouquinho. Pero claro, eu quero, inda que non me valga de nada, inda que me borra, porque eu tenho un verso escrito en algún lado que di morrer é esquecerse de que estivemos vivos. E claro, cando morre me vou a esquecer, vale, pero non vive, como a vida é o nacemento, o vivín, pero non o podo lembrar. Eu quero saber que é morrer. No meu afán de conocemento tamén quero saber que é morrer, porque eso está importante e vou perder. E vou morrer, eu quero morrer sin enterarme. Pero que tontería é esta? Pero vamos a ver, e que son de que vale? Te queres quedar dormido e morrerte. Claro, está este verso que me señala Manuel. Aprendín a bogar e ciar para manexar a miña gamela. Chegado o momento, poderei eu remar a eternidade. Claro, como non queres saber eso? Quero saber que significa morrer. Quero saber, aínda que despois me olvide, pero quero saber e quero vivir a miña morte. Quero sentir a miña morte. Quero poder decidir. Pero non falo de cuestións médicas, estas cosas. Quero dicir, non falo de decidir estas cosas que ahora están co tema da eutanasia, non me refiro a eso. Me refiro do punto de vista filosófico, pero real. Quero decidir, quero facer o que me dé a gana cando morra. Quero morrer como quera, como me dé a gana. Eso é mellor que me quede dormido e me morro. Pero que cousas. Isto me decía un día Oroz, me decía o Carlos Oroz, que se quería suicidar, decía, estaba bromeando e tal. E decía, estou pensando como facelo. Pensei que o mellor é unha pastilla, cando vaya a dar un recital, toma pastilla antes e cando este recitando morro. Pero claro, eso, si me dou a pastilla e de repente morro, a xente vai pensar que solamente que me dou un vaído. Entón, eso non me vale. Pois claro. Que é morrer? Nadie o sabe. E un día vamos a saber. Vamos a alcanzar a plena sabiduría. E vamos a non querer sabelo. Home, non me parece serio eso. Hai que saberlo, joder. Hai que ser valientes. Hai que morrer con dignidade e non hai maior dignidade que morrer sabendo que morres. Porque claro, es que eso é roubarte. O máis importante que te vai a pasar, que te pego que me dé ahora mismo ataque para que me morre, non me entere, me pode pasar. Para eso whisky tamén que vou. Perdonad, xa non vou falar máis. Xa pasou o meu turno. Eu na relectura, unha das cousas que percibín, e non sei se é intencionada, é unha certa estrutura pendular. Este verso di: antes nadaba nas augas a robaliza que xace na gamela. Cando a coma, saberei que nada pode permanecer. Dicíache, na relectura... Sí, perfecto, na relectura, eu non sei se é intencionado ou non pola túa parte, pero eu apreciei unha estrutura. Unha estrutura un pouco pendular, no sentido de que comeza o libro un pouco coa fascinación e a contemplación, o asombro da natureza habitada, pero habitada por seres non humanos, non? Sí.
é dicir, toda a presenza de animais diversos, fundamentalmente paxaros, Sí, fundamentalmente aves. eso é consciente, sí. E esa identificación túa, por exemplo, coa pardela, non? Nada menos. É dicir, tamén hai un pouco unha declaración de fuxir do mundanal ruído. Sí, E claro, xusto te identificas coa pardela, que como, bueno, Hai- sabes, é un animal, é unha ave oceánica. Sí, claro, É dicir, claro. non vive cerca da costa, non? Claro, Tamén a min me chamou moita atención que o paíño puxera os cafés. sí, Claro, claro. e lóxicamente, se ti ves un paíño poñendo cafés dentro de un lugar fechado, naturalmente tes que abrirlle a porta, porque os paíños só chegan a terra pero non me despois dos acordo temporais. onde está ese verso, claro, pero sí, fala algo deso, non? Sí, Sí, hai un De momento. que hai que abrir a porta, algo deso, non? sí, na taberna é o sétimo, na páxina 23. Na páxina 23? Sí, sí. Na taberna do porto serve cafés un delicado paíño. Debo abrir a xanela para que saia voando. Eu digo, como xa dixen, que eu non teño sorte, eu digo de verdad, de ter conocementos académicos regulados. Digo que maioritariamente todo o que sei, o sei por observación, porque eu me gusta observar o mundo. Eu observo o mundo. Entón, por exemplo, eu que son totalmente tabernario, me gusta moitísimo as tabernas, habito as tabernas con conciencia, pero pon a beber, claro. Xa os taberneiros non lle gusta que este ali, pero eu sempre digo que a taberna non se vai a beber. Na taberna se bebe, sí, pero a taberna se vai a relacionarse con outras persoas e a estudiar o mundo. Entón, eu, nas tabernas, eu son bastante solitario. Eu acepto esa soidade ontolóxica e participo dela. Entón, tamén vivo no exterior, tamén moi solitario, pero desde sempre, desde neno. Entón, vou moito eu solo a tabernas. E entón estou ali solo bebendo e observo o mundo, claro. E a veces observas cousas, e a veces observas eso. A 23. Sí. Claro, observas que nesa taberna hai unha camareira que é como un paíño. Está fora de lugar, completamente. Está fora de lugar e é delicada como un paíño e debería estar voando e non estar ali. Claro. Observas e descubres eso. Os tancas son claramente, calquer tanca, non me refiro a estes, os tancas son o que di no Boneira. Ser poeta, ser verdadeiro. Os tancas son todos verdade. Solo nacen da verdade. Cando o poeta ve na taberna un paíño, porque hai un paíño. E a partir de que hai un paíño servindo cafés, pois reflexiona e pensa algo sobre o paíño. Pensa que ese paíño debería voar. Bueno, eu creo que esa é a parte máis extensa do libro. Logo aí xa entran, aparecen os humanos e as humanas, e con eles os seus lugares, os lugares que habitan, a Furna da Busegana, Muxía, Corme, e logo outra vez o espazo do mar. E nese, o sea, vamos, do mar habitado por seres non humanos, os seres humanos, outra vez o mar como espazo, un pouco máis inmenso, un pouco máis presente como palabra, e a presenza do vento. Sí. E a mí me chama a atención de que nunca dis, non dis a palabra nordés. Ten un ciclo do vento. Pero non di a palabra nordés, 10 ou 12 páxinas dedicadas ao vento, que me chamou moitísimo a atención. Conscientemente, porque son 29 poemas, porque hai un motivo. O de nordés non o dis. Non o digo, pero sería difícil que dixera nordés, porque nós en Muxía nordés nunca utilizamos nordeste, pero podía decir. Pero non o mencionas. Non o menciono, porque probablemente, non é consciente, non é que o evite, probablemente porque non é, no concepto non é importante se un vento do sur, se un nordeste, se é un vento do nordeste, non é especialmente importante. O vento é importantísimo porque o vento é algo invisible que nos toca. É algo que non vemos e que apreciamos físicamente. Algo que non existe
pero que percibimos físicamente. Entón, eso me parece maravilloso. Entonces, creo que é como a alma do mar. É do mundo. É do mundo. Pero, claro, como eu agora mesmo falo do mar... Ti pensa en Pondal, que din os rumorosos. Sí. Esa era a obsesión. Non é unha pregunta casual, ainda que sexa un verso moi coñecido. No. Ele está preguntando que Donde rayo empeza di a natureza. o do vento? Porque a ver se topo aquí. Está Eu creo que dicindo comeza mundo. no poema 56, comeza esa parte a que eu chamo Estaredes con ganas de pechar, non? No, digo de que Que acabemos. página? en a 56 empezas outra vez a falar do mar. Decía que este verso, sobre eso que te decía, eso que non vemos pero nos toca. El non se ve, pero sábese que toca as cousas. Invisible como sentimentos e profundo como a eles. Entón, ten unha sensación física, algo que non se ve e que percibimos. E ao final o mar, moitas veces o mar se manifesta a través do vento, no sentido que se eu me poño na costa a mirar o mar, e o estou mirando, o vexo físicamente, pero non o toco, pero cando se levanta o vento que ven do mar, se manifesta o mar en ese vento, porque eso sí que te toca e trae parte dese mar. Entón o vento é importante. E o vento no mundo mariñeiro é fundamental. Xa. É o que determina a vida. Falamos do mar, claro, pero é o vento, porque o vento é o que cabrea a ese mar, non? E o que fai que non pode ser o mar o que poda sair, non? Claro. Entón o vento ten unha importancia. E rematando, é dicir, eu digo, non? Eu aprecio a estrutura pendular, e na volta da péndulo, xa cara ao final do libro, volven a aparecer as persoas, os seus traballos e o risco. Como se fóramos... Isto tamén se asemella a un transcurso vital que remata coa morte. A morte faise máis presente ao final do libro. Non me parece casualidade que xustamente ese poema no que falabas de remarcar a inmensidade sexa o que fecha o libro. Pero eu quería parar sobre un poema como calquera destes dous, non? Porque é a figura coa que eu me quedo cando chego a esta parte. Cal deles? Cal dos dous? O que ti queiras? Mulleres, este é importantísimo. Mulleres agardando no peirao como gaivotas silenciosas nun frío atardecer. E se un barco non regresa a porto? Isto, cando digo que é verdadeiro, os tacas, isto é verdade. Eu digo sempre que a miña fascinación polo mar nace de que cando eu era un neno eu tomei consciencia de que as tardes en Muxía se formaban grupos de mulleres no porto, na zona do porto, que estaban ali cunha actitud de estar agardando. Algunhas soas, outras xuntas, falando, nunca falando moito, caladas, e eu de pequeno, sin ter conciencia, esa imaxe me foi penetrando. E cando fun medrando, fun tomando conciencia desa imaxe. Que facían esas mulleres ali? Pois eran mulleres que estaban esperando a chegada dos barcos. Cando chegaban os barcos, pois xa se veían dende lonxe, Muxía é un porto moi aberto, entón xa desde bastante lonxe xa ves ver os barcos, a xente, lóxicamente, que un barco este lonxe, a xente dun porto sabe que barco é, e entón a xente estaban vendo, cando chegaban os barcos, en Muxía non había un porto onde os barcos atracaban, senón que os barcos fondeaban, e logo viñan e descargaban o peixe e os meninos e viñan na gamela, e cando baixaban os portos, as mulleres iban a saudar aos seus homes e collían o cesto, os homes traían o cesto, daquela ainda había cestos de bimbio, iban todos os mañeros con cestos de bimbio, onde levaban a comida, eran barcos do día, e todas as mulleres besaban os seus homes, tiñan un trato cariñoso, e elas collían o cesto e se iban para casa, e o mariñeiro iba a descargar o peixe a lonxa. Había ese ritual, o mariñeiro se iba para casa a estar ca muller, e entonces ese ritual é o que foi facendo pouco a pouco
crear en mí esa fascinación polo mar. E entón, por eso tamén as mulleres son tan importantes, porque eu o digo, e é verdad, a mí me fascinou o mar, me conquistou o mar, me enamorou o mar, me fixo querer ser un deles polas mulleres do mar, non polos homes, porque evidentemente a que estaban de verdade ali? Ao que di o poema, a saber que o barco volvía. O barco podía non volver. Sempre se di, e os bañeros o din, e bueno, que borrar se pode borrar en calquer oficio. Sempre din, o bañeiro pode caer do andame, o que viaxa pode tal. Pero nadie, non hai moitos oficios donde sea tan posible a posibilidade da morte. O bañeiro claro que cae, pero non estás pensando que vai a caer. O bañeiro cada que sale mal, a posibilidade de morrer e de tal é totalmente real. É totalmente real. Entonces, a que se estaba realmente? Que se estaba realmente? Esperando saber que o home volvía. Non é unha figura que se tratase moito na nosa literatura, na nosa poesía. Eu veme a cabeza María Silencio de Carballo Calero. Pero o que eu quería comentar, porque a min sí que me chamou moitísimo atención eses poemas, e efectivamente esa ten que ser unha figura que está presente en todos os portos, é evidente que era así, que será un papel que lle correspondía a eles. E nunha viaxe a Guecho, unha cousa que me chamou moitísimo a atención é que en Guecho había un lugar construído para iso, que estaba arriba, moi alto, e entón elas agardaban a volta dos barcos, protexidas do vento e da auga, porque era unha edificación na que tiñan aberta a parte da vista. Entonces, bueno, eu creo que é unha figura, bueno, as mulleres que agardan, non? Claro, sí, claro. A miña irmán, que coñeces, e que está casada cun mariñeiro, ela fala de que as mulleres, porque a veces se di que as mulleres do mariñeiro viven unha soidade, e ela di que non é soidade, porque ela, o seu home xa está retirado, pero foi ao mar toda a súa vida, ela, cando o seu home estaba no mar, ela non estaba soa, porque ela convivía con máis xente, entón non é unha cuestión de soidade, ela di que o que vive a muller é a ausencia, esa é a cuestión, é o sentimento, porque hai a ausencia dunha persoa. E logo, na morte do mariñeiro, hai un componente que sí que non hai en ningún outro oficio, e é que en moitos casos, e o porcentaxe é moi alto, é os corpos que non se recuperan. É que é certo que é máis alto o porcentaxe de mortos no mar que non se recuperan que os que se recuperan. Hai moitísimos náufragos que nunca xamais se recuperan. Barcos enteiros que naufragaron na pesca de altura, onde hai unhas profundidades tremendas, como no Gran Sol, como en Terranova, como en Sudáfrica, o barco inteiro desaparece, e toda a tripulación non se recupera. E claro, eso é unha traxedia dunha dimensión dificilísima de explicar. E eso é unha saudade tremenda, porque aí non hai maneira de explicar, ni de entender o que se pode sentir, seas a muller, seas a nai, ou incluso seas o irmán dun náufrago, ou seas un fillo e unha filla. O corpo non aparece, non hai un corpo. E desde un punto de vista legal, hasta non hai moito, era unha traxedia tamén legal, porque hasta pasados 10 anos non se decretaba legalmente a morte dun corpo que non aparecía. E iso supoñía que a muller non cobraba, porque legalmente non estaba morta. Isto ahora se solucionou. Pero entonces a morte nos portos galegos dun mariñeiro, sobre todo cando era un barco onde se pedía toda a tripulación, e a mellor daqueles barcos levaban moitísima tripulación que agora, pois eran mellor 20 familias. Un barco naufragado con todos os mariñeiros mortos que non aparecen, eso era moi habitual. E eran 20 familias que perdían o seu home, o que quere dicir na cuestión sentimental, pero tamén na cuestión económica, porque era a fonte de ingresos desa familia, e se quedaban totalmente sen nada.
sin nada. E sin o home, claro, sin o home e sin o pai. E se quedaban sin nada. Eu tuve a sorte, e o digo, a veces se fan cousas na vida que non deberíamos facer, porque non debería haber motivo para facelas, pero, bueno, pero a realidade é a que hai. E digo a sorte porque a min me enseñou moito. Aí aprendi moito. Eu fixen, e ahora mismo acabamos unha serie para a televisión, fixemos unha serie de historias de naufraxos. Chegamos a facer 56, no, 26, sí, bueno, sobre 50 e pico naufraxos. Que contamos a historia das persoas, das familias que perderon náufragos e náufragos que estuveron naufraxos e eles se salvaron e morreron compañeros. Teño que dicir que sobre o que habitualmente se cree así, visto desde fora, que os relatos máis duros son os relatos das viudas, e claro que o son, pero os relatos con dificultad máis duros, tremendamente duros, son dos mariñeiros que se salvaron e morreron compañeiros. Que eles volveron do mar, conseguiron volver do mar, pero se quedaron, outros se quedaron no mar, compañeiros. E son programas complicadísimos de facer e duros, pero son, de alguma maneira, me atrevo a dicirlo con todo o respeto ás persoas que sufriron eso, son fascinantes no que teñen de aprendizaxe se vas atento a aprender, claro, e escoitar todo iso, non? Todo iso, e a capacidade, cando decimos o difícil que é explicar eso, a capacidade de alguma maneira de explicarlo, e moitas veces a necesidade de explicar. Vamos a ver. Que boa.